Isto tamén foi presentado como unha moción, se considerou que era un rogo, como é bastante larga, vou intentar ser o máis rápido posible. No ano 2017, a Corporación aprobou por unanimidade a estrategia EDUSI, contou coa aprobación e referenzo de todas as forzas políticas, incluído o Partido Popular. O proxecto presentado nun acto público con presenza dos grupos municipais definía claramente os obxectivos que debían encamiñar a vila cara a un hábitat saudable no horizonte do ano 2030. Pontareas dotouse dunha estrategia de desenvolvemento urbano sostible integrado tras un proceso de consulta pública de baixa intensidade. Entre os eixos específicos na estrategia, indícase que a vida saudable física e mental fomentará unha economía baixa en carbono, con intervencións en edificios públicos e privados, en espazo público e, obviamente, contribuirá á protección do medio ambiente e promoverá a eficiencia dos recursos. A estrategia especifica con posterioridade a importancia da humanización e da peonalización en Pontareas para o desenvolvemento da vila. As consecuencias deste modelo de mobilidade excesivamente dependente do vehículo privado supón importantes emisións de CO2 e outros gases de efecto invernadoiro, un significativo nivel de contaminación acústica, inseguridade vial debido á inexistencia de infraestructuras ciclistas ou peonís adecuadas e o risco de exclusión social para determinados segmentos da poboación do municipio. Concluindo, ao final, coa aposta estratégica na cuestión de mobilidade urbana, a Nacional 120 ao norte e a Estrada POC 403 ao oeste xunto coa Avenida de Galicia e Rosalía de Castro ao leste están delimitando a maior parte do núcleo urbano, de tal forma que se xera un precinto urbano ou área ambiental urbana, onde se sitúa a maior parte da edificación do núcleo. Esta configuración física supón unha importante oportunidade de cara a expor a creación dun grande espazo urbano calmado de tráfico na Amendoa Central, delimitada polas mencionadas vías, fomentando a súa humanización e peonalización. Coa actuación realizada unilateralmente, sen comunicación previa, nin proceso de participación cidadá, o goberno en minoría do Partido Popular desvincúlase de facto da estrategia de desenvolvemento urbano sostible integrado común da cidadanía de Pontareas, despois de que este grupo político a apoiara. Esta decisión racha cos amplos consensos estratégicos acadados para esta década e, insistimos, foi tomada sen ser sometida a aprobación do Pleno por un goberno claramente minoritario e, por tanto, de todo punto ilexítima. A praza de Bugallal, coas súas virtudes e defectos, supuxo un paso a hora de executar ese obxectivo común de facer Pontareas un pouco máis habitable, un pouco máis inclusiva e un pouco máis saudable para as persoas. A apertura ao tráfico tan só ten en conta os intereses dos usuarios de algúns vehículos privados. A actuación sobre a praza de Bugallal e a súa apertura ao tráfico non conta co aval de informes técnicos publicados que xustifiquen, aínda que dende os obxectivos erróneos de beneficio do uso do vehículo privado, que o tráfico rodado será máis fluido, sin prexuízo da seguridade dos peóns e sen aumento da contaminación atmosférica e acústica, ao mesmo tempo que analice un suposto impacto económico positivo que, por certo, non foi atopado en ningunha das experiencias previas de penalización levadas a cabo en Galicia, no Estado español e na Unión Europea. O tráfico de vehículos no centro urbano levará asociado o regreso dunha serie de inconvenientes que resultan evidentes. 1. Contaminación ambiental. Os vehículos son grandes xeradores de gases contaminantes que prexudican a calidade de aire que respiramos. A penalización demostra ser unha medida eficaz para reducir a concentración destes contaminantes nas zonas residenciais e garantir un entorno máis saudable para todas as persoas, con especial incidencia en persoas maiores, nenas e nenos e persoas con diversidade funcional ou mobilidade reducida. 2. Que teño que ler, que non me queda outra. Que queres que fa? Que acorte a moción. 2. Risco para a seguridade. A presenza constante de vehículos nas rúas aumenta considerablemente os riscos de accidente para as e os peóns. É alarmante que o Partido Popular estea disposto a pôr en perigo a integridade da veciñanza. 3. Deterioro do entorno urbano. O paso continuado de vehículos polo centro urbanizado provocará un desgaste acelerado nas súas rúas e prazas. 4. Dificulta as relacións sociais no espazo público. A falta de seguridade, o aumento de contaminación, o deterioro do espazo urbano e a eliminación de superficie de uso público diminuirá considerablemente a calidade das rúas e prazas para ser o punto de encontro da cidadanía, reducindo o intercambio social, limitando o seu uso por parte das persoas vulnerables, como nenas, nenos, persoas maiores e perxudicando o comercio local. Pontareas en Común ten, entre as súas prioridades programáticas, mellorar a mobilidade e crear un modelo de cidade máis humana, dende unha mirada de naturalización do núcleo urbano e posta en marcha de proxectos de mobilidade sostible. A penalización das cidades e vilas demostrou os seus beneficios. Resulta lamentable que o Partido Popular, o seu afán de regresar ao pasado, pretenda devolver o caos do tráfico ao centro de Pontareas, recuperando rúas para o tráfico rodado onde aumentarán ruídos, conxestión de vehículos e aumento de contaminación.
O PP ten como único proxecto derrubar os avances logrados, neste caso no ámbito da humanización. A falta de visión e a inexistencia en manter un modelo obsoleto amosan unha clara desconexión coas necesidades de todas as persoas de Pontareas. A eliminación do espazo público de distrito universal para o uso do vehículo privado non residente é unha mostra do seu modelo de sociedade, que consiste na privatización e degradación do público. Con fin de garantir a igualdade de oportunidades para as persoas que poden ser beneficiarias deste plan, a máxima transparencia que debe operar dentro desta institución e o cumprimento da legislación laboral vixente neste Concello, desde Ponteareas en Común propoñemos o seguinte: a revogación das actuacións executadas nas rúas Vidales Tomé e na Praza de Bugallal ao seu estado previo. 2. A apertura dun proceso amplo de participación cidadá a un paro de regulamento de participación cidadá que abra o debate entre todos os axentes sociais afectados pola ruptura da estrategia de mobilidade sostible, veciñas, comercios, técnicos especialistas en mobilidade, asociacións de nais e pais, asociacións veciñais, asociacións ecoloxistas, partidos políticos, etc. O obxectivo será axustar o modelo de espazo urbano á estrategia de desenvolvemento urbano sostible integrado coas aportacións veciñais nun proceso máis amplo, transparente, divulgativo e didáctico para todo o conxunto da veciñanza. 3. E último, elaboración dun plan de axuste a partir das conclusións do proceso de participación cidadá para a súa aprobación en pleno. Moitas gracias.